Bo día, chámome Xerardo e a razón de que estea aquí é que son voluntario da Cruz Vermella, non teño outros méritos, e aceptei estar aquí porque, ademais dese mérito, eu nací en Uruguai. Nalgún momento da miña vida estuve emigrado en Suiza pouco tempo, pero tamén fui profesor de galego, o sea que na miña historia teñe moito que ver este curso que estades a facer. É a única razón de que eu estea aquí. Estou para presentar, esa razón tamén hai, presentar a estes dous amigos que acabo de coñecer e que vannos a, como todo o que levo visto, pois a dar moitos exemplos de traballo co migrante e co galego. O tema neste momento é a comunidade acolledora como transmisora da lingua propia. A mediación intercultural é unha disciplina que nos resulta de moita utilidade nos procesos de aprendizaxe dunha lingua e nas fases de acollemento de persoas migrantes neste caso. Dar a coñecer o galego, a nosa cultura entre colectivos de persoas que chegan ao noso territorio, especialmente en aquelas, como pode ser aquí en Laxe, en Malpica, pois xente do mar, agora mesmo nas granxas agrícolas e nas granxas de vacas que están traballando migrantes. Na nosa comarca hai exemplos de xente que necesita falar galego. Ademais, o falar galego cos migrantes leva a axudar a autoestima tanto dos que falamos de nós, que nos parecerá importante falar en galego, como de eles que terán que verán que é importante falar o galego porque lle vai a servir na súa vida. Entonces, para isto, para falar deste tema, temos as dúas persoas que están relacionadas co terceiro sector, non é a administración, non é a educación, pero hai máis xente que traballa polo galego. E entre eles, pois, están Roberto Pascual Rodríguez, doutor en Estudios de Literatura e da Cultura e licenciado en Filoloxía Galega pola Universidade de Santiago de Compostela. Profesor da Escola Superior de Arte Dramática de Galicia, foi director artístico da Mostra Internacional de Teatro. Hoxe acabámoslo de ver na prensa pola mañán, que lle van a facer un recoñecemento precisamente esta semana. Parabéns. Tamén é divulgador de artes escénicas en varios medios, na TVG, na Revista Galega de Teatro, Grial, Radio Galega, Tempos Novos, etc. Membro do Consello da Cultura Galega e da Asociación de Directores de Escena de España. Como dramaturgo recibiu o 20 Premio Rafael Dieste pola obra Sofí non é o meu nome de guerra. E aborda temas de migracións e trata cos fins de explotación. E é voluntario de ASEN. Ben, ele é Roberto. Presento-vos tamén a Daniel Bóveda, que é politólogo con especialidade de Relacións Internacionais e máster de Migración Internacionais e Mediación Intercultural. A súa trayectoria profesional está vencellada ao terceiro sector de acción social. Ao longo dos últimos anos traballa como responsable de ASEN en Galicia, especializada en proxectos de protección internacional, axuda humanitaria de emerxencias migratorias e contra a trata de persoas, defensor dos dereitos humanos e da cultura de paz. Tempos difíciles tamén, tempos difíciles, vendo o que se está vendo estes días, non? Bueno, pois doulle a voz a Daniel, se vos parece, que nos vai a falar algo disto. Pois moi bo día e moi boa presentación, agradezo moito as palabras e terte informado do que son académicamente e profesionalmente, pero gústame máis o do final porque pois agradecer a UDC cursos como a este nestes tempos e sobre todo pois a actualidade, sen malinterpretar o que quero dicir, o que está a pasar en Torre Pacheco é anecdótico non porque non se agrave, senón é anecdótico porque leva pasando moito tempo e agora pois o que me asusta son algunhas declaracións de representantes políticos non só de ultradereita, dereita, senón tamén de esquerda
que reivindican isto a través de que vamos poñer máis medios con policía. Non, a solución levamos moitos anos avisando, asustándonos do como este discurso estaba nas redes e como estas verbas tiñan consecuencias nas persoas migrantes, empobrecidas tamén, porque é unha cuestión tamén de aporofobia, non só é unha cuestión de racismo e islamofobia o que está a pasar, e por iso celebramos que esteades hoxe aquí e que a UDC pois aposte por integrar este tipo de cursos pois nesta sociedade que somos máis e mellores, menos silenciosos e menos violentas, e reivindicar a cultura da paz. Creo que máis que nunca temos que reivindicar a cultura da paz, porque xa non se fala de paz, normalizamos un xenocidio como é o do pobo palestino transmitido impunemente. Pois o xenocida de Netanyahu está a facer políticas que están permitidas por Occidente, moitas veces tamén son consecuencias destas políticas, pero quería empezar con isto, aínda que non sexa motivo do curso en sí, porque creo que non podemos, temos que ser tamén, non podemos ser equidistantes e temos que posicionarnos defendendo a paz, defendendo os dereitos humanos e, sobre todo, non dar un paso atrás en todas as liberdades que costaron moito das que viñeron detrás e que a nosa sociedade diversa, afortunadamente, cambiante, bueno, darvos as gracias de que esteades aquí e que sesades logo amplificadores desta cultura do medo, do odio, que están a gañar a narrativa, hai que recoñecelo, gañaron a narrativa, pero bueno, creo que non podemos estar derrotadas. Gracias. E por outra banda, pois explicar un pouquiño pois o que fai Accen aquí en Galicia, o que, bueno, Accen é unha ONG de ámbito estatal, estamos en 16 comunidades autónomas, en Galiza levamos casi 20 anos. Chegamos pois por circunstancias como a situación migratoria, os contextos migratorios son cambiantes, non somos unha pinga dentro da historia, da macrohistoria, e de feito a natureza do ser humano é moverse por diversas circunstancias. Nestes momentos, por desgraza, vivimos, como dicía, nun momento convulso onde normalizamos a guerra e as relacións diplomáticas, paradóxicamente, beligerantes. Entón, pois, sí que é certo que nestes días pois xa non podemos falar dun perfil de migrante ou de persoa que solicita protección internacional ou refuxiada, porque, primeiro, as persoas migrantes, como persoas que somos, son diversas dentro tamén da súa orixe, non? Como pode ser o Estado español ou como pode ser calqueira parte do mundo. Entón, eu creo que aí é a primeira clave, non, da intervención coas persoas migrantes. Non son departamentos estancos, non son persoas que migran por cuestións de empobrecemento, de países que empobrecemos, por estas dinámicas tamén comerciais, senón pois son un capital humano e cultural, que moitas veces pois dende a nosa academia, formación e tamén dende o noso privilexio, moitas veces invisibilizamos isto, non? Nos en Galicia temos diferentes programas, estamos presentes dende este ano nas 4 provincias galegas. Precisamente, isto tamén fai 2 cuestionamentos que eu transitei por eles, co tema da lingua, e que creo que, bueno, como son fillo neto da diglosia, o sea, na miña casa falábase galego, pero a nos falábamos en castelán para chegar lonxe, pois mira, hoxe estou, gracias ao galego, nun curso da UDC, pois este pensamento moitas veces tamén facémolo na intervención. Esta diglosia utilitarista de voulle falar en castelán porque a lingua é importante e non vou falar galego porque non me vai a entender, cando moitas veces non te entenden tampouco en castelán, pero eso é o primeiro que temos que, ou na experiencia persoal, o primeiro complexo que tiven que
pois superar, non? De falar en espacios, obviamente as linguas están para comunicarse, non vou aquí a explicar, facer unha explicación de que as linguas son pontes, non deben ser barreiras, pero que sí que é certo que nesta diglosia que vivimos, na non política lingüística que existe no noso país, pois fai que isto tamén teña consecuencias pois en aprendizaxe das novas galegas e galegos da nosa lingua. Entón, pois, eso é un primeiro punto que quería salientar. Por outra banda, sí que é certo que, como falábamos de narrativas antes, e que a narrativa xenófoba e do odio pois está de moda, no? Ser facha spunky, polo que se ve. Entón, a da lista de liberdade, conceptos de liberdade que pois son parece que queren abanderar outras, pois o que quero dicir é que co galego está a pasar un pouco o mesmo, non? Que parece que se lle falas a un inmigrante ou a unha persoa estranxeira galego, pois é de mala educación. Seguro que moitas de vos escoitades iso de que falou galego e era estranxeiro. Pois non, é un motivo de expulsión, é un motivo de exclusión. Non falarlle galego a unha persoa que está a vivir con nós, que non a veciña, moitas veces é interiorizado polas persoas migrantes, e así me verbalizaron moitas veces de non me falan galego porque non son, non estou no nós, son o eles, ou non queren esa inclusión porque o galego é como a lingua pois minoritaria, secundaria da casa entre nós, non? Entón, eso tamén é unha das cuestións que quería destacar, porque moitas veces é darlle a volta, non? É dicir, a xente que di que se falas en galego está sendo maleducado porque a persoa non entende, é o contrario. Estás sendo maleducado porque non a estás incluindo no teu día a día, non estás incluindo na lingua que é nosa, non? E que temos que preservar. E logo, tamén nestas narrativas moitas veces intentamos utilizar as persoas migrantes só como mera carga de traballo. É dicir, nos falta moitas persoas migrantes porque temos unha pirámide. Sí, é certo, sociolóxicamente, que sería absurdo non dicilo, ou fai falta xente migrante, pero a xente migrante non é só traballadora, son persoas. Non? Eu lía nunha pancarta unha persoa negra que levaba queridos traballadores e chegaron persoas. Isto tamén un pouco co que falaba antes, co que pasa pois en zonas como Torre Pacheco ou como no sur do territorio español, ou mesmo aquí, que eu persoalmente viví unha experiencia o ano pasado, que vos animo a que atopedes ou que procuredes un artigo do País que relata moi ben o que sufrimos nos en Mondariz Balneario ano pasado co discurso de odio con bulos, chamase Radiografía dun bulo, pois sufrimos tanto as persoas traballadoras como as persoas que acollemos o odio, o insulto, porque por facer o noso traballo, por unha banda, e casi por existir as persoas negras, non? Que ás veces teñen que pedir permiso de existir, non? Entre nós. Entón, isto, que quero dicir con isto? Que temos unha responsabilidade tanto individual como colectiva de non só reivindicar o galego como lingua instrumental e bicular, senón tamén como algo, como un motivo de inclusión. Falando desta carga de traballo que vos adiantaba, sí que é certo que nas nosas aulas do Servicio de Aprendizaxe de Idioma, nos cursos de galego principalmente, acude xente que ve, sobre todo nas urbes, na Coruña e en Vigo, que ve interesante o galego pois para traballar, pois sabemos que moitas veces pois nos sectores do traballo de coidados, do traballo pois máis precarizado, e que a priori pois falase máis galego porque pois traballan con persoas maiores. Eso é unha banda, pero desde fai 2 anos que na Galicia estamos a recibir persoas migrantes que chegan pola ruta migratoria de Canarias, que é unha das rutas máis perigosas do mundo,
onde contabilizanse os que chegan, pero non se pode contabilizar os que non chegan, pois, dende fai 2 anos que se declarou a crisis migratoria e humanitaria para un pouco aliviar a situación dos dispositivos de acollida de emerxencia, abríronse diferentes centros no territorio español, entre eles aquí. Principalmente nós agora estamos a traballar en atención humanitaria en 3 vilas, en Bueu, en Sanxenxo, que por certo pronuncia moito mellor Sanxenxo bueno, non quero que estamos a ser grabados, non vou ser políticamente incorrecto, pero bueno, entendedesme, non? E Allariz. E aquí dáse 2 dinámicas. Unha é aprender o galego pola inserción laboral, en sectores pois máis galeguizados, como pode ser o sector marítimo pesqueiro, o de coidados, como falábamos, pero tamén vehicular, porque a comunidade fala en galego, cousa que en Vigo e na Coruña tamén se fala galego, pero parece que non, por unha banda non se reivindica, é certo que pois estamos a vivir unha situación de emerxencia lingüística en xeral, pero principalmente nas grandes urbes, onde, pois, desgraciadamente, a miña sobriña verbaliza que el galego é un coñazo porque é unha asignatura máis a estudiar. Eso está a pasar ca rapazada. Entón, sí que é certo que este ano, pois, tanto en Allariz como en Bueu, en Sanxenxo, estamos a ver dinámicas diferentes do que falábamos, non? Da inclusión a través da lingua. É ben interesante aprender o galego non só para traballar, senón para vivir. E dai, pois, nacen diferentes iniciativas, dende as aulas que son máis formales, pois, a un voluntariado tamén lingüístico. Porque como estamos nesta emerxencia, necesitamos persoas profesionais que aprendan a lingua, pero tamén persoas que teñen a militancia de preservar, de mimar, de coidar a nosa lingua, bueno, que hoxe tamén quero facer público os parabéns a Roberto por este premio, pero tamén os parabéns porque, pois, Roberto é parte do voluntariado lingüístico, pois, que achega non só o galego, senón tamén o contexto que moitas veces ven dado pola nosa historia, pola nosa bagaxe, pois como pode ser pois visitas guiadas a unha exposición de Daniel Castelao, ou polo Día das Letras, ou simplemente pois tamén porque lle peta. Vamos, que parece que temos que facer cousas tamén por días e falamos galego porque nos peta, non só por cultura. E sí que é certo, así como un pouco de achegas, pois moitas veces hai que chegar, ás veces non somos o mellor atractivos en certas dinámicas porque pois ou somos moi academicistas ou non chegamos de forma máis informal. Eu creo que aí está tamén a chicha, non? Porque, por exemplo, pois temos, bueno, non sei se te vou facer spoiler, pero temos pois iniciativas da importancia desta inclusión nas fillas e fillos de migrantes ou nos novos galegos e galegas nacidos aquí, pero de ascendencia estranxeira. Aí un momento para agromar, é unha oportunidade, non? Se só vemos tamén a migración como algo utilitarista de carga de traballo, pois, mira, non sei, se entramos nas dinámicas, pois entramos de fondo, pois imos ser utilitaristas tamén para salvar a nosa lingua coas persoas que están a convivir entre nós. Pois temos unha youtubeira, como di ela, cubana galega, que se chama Botalla Azucre, entón vai poñendo o seu día a día de como está a aprender galego, o bonito que tamén que é o galego con sotaque diferente, non? Como pode ser pois con un deixo cubano, maliense, non sei, eu creo que nesto tamén temos unha forma de empatizar coas persoas migrantes de moitas orixes, porque pois son testemunhas ou incluso contáronlle de que na súa familia falaban linguas que pois foron minorizadas, exterminadas pois por o francés, polo castelán, polo inglés nos procesos coloniais. Entón, pois incluso tendo conversas máis informais con persoas, neste caso de Mali, reivindicaba de dicir non perdades a vosa lingua porque
eu sei o que pasou na miña familia. Miña avoa foi a última que falou, pois mira, ni me lembro a lingua que me dixo. Pero bueno, que África ten moitas linguas e moitas veces, pois, ao final, polos procesos coloniais, non recoñecemos, pois, o bámbara, o soninqué, el mandinga, o wolof, vamos, que ten unha riqueza que temos nós, e que a algúns molestalle, ou que incluso se van de sitios porque se fala unha lingua, non? Entón, creo que temos que ver isto como oportunidade, como fortaleza, e sobre todo como momento crucial, non só en valores, como falábamos antes, de valores humanos, valores de xustiza social, senón tamén de valores cultural, que ao final tamén olvidásenos que a cultura é un dereito humano. Entón, como somos defensores dos dereitos humanos, imos reivindicar a cultura como dereito. Logo, se queredes, seguimos, pero como é formulario coloquio, non quero dar a chapa tampouco, que a veces... Pois collo eu o fío despois da presentación e ante todo moi bo día e moitas grazas á UDC, a Marisol e a Xerardo pola presentación e quería comezar por aí. Eu se estou hoxe aquí porque non polo meu traballo principal, que é a xestión cultural e docente da Escola Superior de Arte Dramática, mas en certo modo tamén, pero estou, como dicía Daniel, porque eu son voluntario e activista da mediación intercultural, porque entendo que podo achegar algo a unha tarefa moi importante que é que todas as persoas solicitantes de protección internacional e as persoas migrantes que están a chegar ao noso territorio pois teñen o dereito a oportunidade de achegarse a nosa lingua e a nosa cultura dunha maneira diferente e no que eu creo que podo contribuir, que é na plena confianza que teño e na plena convicción que eu teño de que os gabinetes e os equipos interculturais e interdisciplinares son moi positivos para traballarmos en algo tan importante como é a integración e a inclusión e a participación, que son dereitos fundamentais, son dereitos humanos, entón estamos a cumprir moitos obxectivos e moitas tarefas todas e todos xuntos, dende o ámbito da educación, do terceiro sector, da acción social e da cultura. Eu, antes, Xerardo presentoume como dramaturgo e gañador dun premio o Rafael Dieste, que Sofí non é o meu nome de guerra, pois, como as persoas non nos podemos disociar, non me quero disociar, son o que son e son o todo. Son docente, son creador, pero tamén son voluntario. Para min é tan importante iso e nutreme tanto que me dá a oportunidade de escribir historias de vida como a deste texto, que é a historia dunha muller do Camerún que chega a Coruña cunha historia de vida fuxindo dunha violencia familiar e institucional e da trata de persoas con fins de explotación sexual. Eu escribín dende a ficción e dende a ficción construímos tamén imaginarios. Hai anos, seguramente, o que eu escribo aquí sería inverosímil. Eu isto explicollelo aos meus alumnos nas aulas de arte dramática, que construir ficción temos que procurar a verosimilitude, pero tamén podemos crear situacións disruptivas e propostas novidosas con respecto ao que hai anos non sería verosímil, como por exemplo o que vemos na Esmorga de Eduardo Blanco Amor. Esa chamada técnica telefónica consiste en que o xuíz non fala, porque se falase teríamos unha obra bilingüe. Pero Eduardo Blanco Amor quixo escribir unha obra en galego. Sería inverosímil, naquel momento, que un xuíz falase galego. Por iso, o xuíz non ten réplica. Pero eu neste texto comecei o diálogo con Sofí, a personaxe protagonista, dicindo isto. 20 de agosto de 1980. Esa é a miña data de nacemento. Aprendín a falar galego porque acabei vivindo na Coruña despois de varias viaxes escapando do ferro dos peitos dunha alma soñadora como a min. Pero as miñas linguas maternas son o basá
e o francés, aínda que tamén falo inglés, que no meu país, Camerún, tamén se fala. Isto é perfectamente verosímil, porque a nosa sociedade mudou. Vivimos nunha sociedade máis plural, máis intercultural. A sociedade galega é esta, tamén é esta. Está nas nosas rúas, está nos nosos edificios, está no noso ámbito, e dende a ficción tamén, eu creo que como creadoras e creadores temos a responsabilidade de romper estereotipos e que os personaxes migrantes pois non sexan nin delincuentes, nin sexan persoas que non falan galego, porque si, hai moitas que o falan. De momento poucas, sí. Con acento doutras linguas, tamén, mas iso tamén nos enriquece e prestixa a nosa lingua. Ao final son variantes da nosa propia lingua. Os acentos non veñen máis que a enriquecer con eses novas falantes que se achegan ao galego. Pois este texto levouse á escena e enfrontouse cunha grandísima dificultade. Obviamente, as actrices teñen que ser negras que falen galego. Non importa que teñan acento francés. E iso foi un reto para a produción e para a compañía tremendo. Foi moi difícil. Pero que sería se non afrontamos os retos e as dificultades? Seguiríamos nunha inercia da xestión cultural onde faríamos o mesmo. A sociedade non mudaría, os tipos de personaxes, os estereotipos da ficción audiovisual ou da ficción teatral non nos permitirían abrirnos de mente á sociedade e ver que é posible novas realidades de relacións interpersoais e de identidade. E tamén unha loita contra o que dicía Daniel, os discursos do odio. As persoas que e os países, como estamos vendo ademais en Portugal, estes días hai noticias sobre iso, o endurecemento das leis de estranxería e eses exames de lingua e a lingua como barreira, e o medo a que a diferenza veña a deturpar a esencia e a identidade dos povos. Fronte a ese discurso xenófobo, o que a responsabilidade que temos as persoas que nos dedicamos tamén á cultura é darlle a volta a iso. A diferenza non ven a rachar ás veces dende un punto de vista supremacista, unha cultura máis elevada ca a outra, ou unha cultura máis forte ca a outra, ou unha cultura cun desenvolvemento literario máis grande co outro. Todas as culturas que se acheguen á nosa lingua e á nosa cultura non van facer máis que crear vínculos de aprendizaxe compartida, e aí é onde eu me integro como voluntario de Accent. Moitas persoas, ademais, porque Accent non traballa cos colectivos maioritarios que emigran ao Estado español, que son colectivos que traen unha lingua compartida, unha lingua compartida co Estado, a lingua oficial, porque son migrantes maioritariamente de países latinoamericanos, pero Accent traballa sobre todo con migracións malienses, camerunesas, senegalesas, persoas que se achegan á nosa cultura con moito interese porque hai moita empatía pola nosa situación lingüística, pola nosa situación medioambiental e pola nosa situación social. As propias persoas, por pouco que lle amoses a nosa realidade cultural, xa por elas mesmas demandarán saber máis. Hai quen fala de imposición do galego. Esas persoas están noutro punto totalmente diferente. Ninguén lles quere impoñer nada, porque no terceiro sector, ademais, eu creo que se está facendo, cubrindo o que non fai a administración. A administración hai pouco mesmo responsabilizou a situación sociolingüística do galego pola chegada de persoas migrantes. A min iso pareceme dunha irresponsabilidade tremenda, en primeiro lugar, e dunha falta de
asunción de responsabilidades tamén moi importante que están paliadas en certa medida polo terceiro sector, porque si é certo que moitos barrios, como por exemplo o barrio vigués do Calvario, hai moitas comunidades latinas que por comodidade ou porque o seu hábitat maioritariamente é castelán, ven a prensa en castelán, os escaparates en castelán, o seu medio, a visibilización é o castelán. Son persoas latinas, falan español, entón, calquera persoa que migra, a lingua é unha ferramenta fundamental para achegarse á sociabilización e á realidade do contexto. E ven que o castelán é, pois, a maneira máis cómoda, rápida de integrarse. Agás, algúns sectores, como por exemplo dos coidados, onde traballan maioritariamente mulleres, polo que eu vexo na experiencia de Accent, que precisan o galego para xerar a confianza coas persoas ás que van a atender, que maioritariamente son persoas maiores, que lles falan en galego ou que entenden que se unha persoa de fora fala galego, xa está máis achegada e xa é máis próxima. Entón, fronte a esa realidade de ameaza que nos pinta un discurso irresponsable da administración, do problema da perda de falantes por chegada de persoas maioritariamente latinas ao noso territorio, eu non o vexo máis ca unha oportunidade de facerlles, de mostrarlles, de abrirlles portas e abrirlles camiños e fiestras, que é o que eu fago como voluntario, a nosa cultura, pois levando, como dicía Daniel, a esas persoas pois a unha exposición de Castelao, e aí nese lugar de sociabilización e de encontro van a aparecer preguntas. Eu favorecerei que me pregunten por que Castelao migrou? Por que Castelao se dedicou á política, que lles interesa tanto? A exposición que foron ver era na Escola de Arte Dramática e a exposición era sobre o Castelao escenógrafo, pero é que me preguntaron de todo. Preguntáronme é que lle pasou cando lle morreu o fillo, porque foi á Bretaña, é porque tivo que marchar primeiro a Nova York, e marchou coa súa muller, Virxinia, e como lle axudou ela. Preguntaba un interese que eu ás veces non teño nin co meu alumnado, que é maioritariamente galego. E digo, e esa xente estigmatizada polo discurso irresponsable moitas veces e do descoñecemento dos poderes comunicativos e políticos, están desexando coñecer a nosa lingua, están desexando coñecer a nosa cultura porque empatizan por moitas das problemáticas que teñen na súa propia cultura. De diglosia, problemas medioambientais, problemas políticos que queren coñecer a partir da nosa cultura. E é por iso, por exemplo, que en Mondariz pois propiciamos encontro, grazas tamén á axuda do Concello, con colectivos pois que fan seráns, que fan andainas, e que lles explican a realidade do contexto, que é unha maneira tamén para a integración laboral, pero tamén é unha maneira de sociabilización coa veciñanza, de teren autonomía, porque as persoas que chegan non queren estar tuteladas, as persoas migrantes, disto sabe moito máis Daniel, que é profesional no ámbito que a min, pero de sentido común, non? As persoas migran para teren liberdade e teren autonomía, e tamén para enriquecerse da cultura a que cheguen e non vivir nunha burbulla. E é por iso polo que o primeiro que queren estas persoas é comprender, logo despois expresaránse. Pero esa é a competencia lingüística, aí sí que eu como filólogo, pois seguramente moitas e moitos de vos que estades aquí sabedes cales son os procesos de ensino-aprendizaxe das linguas estranxeiras. Esas persoas o primeiro que queren é entender que pasa nese contexto, coñecer, logo despois expresar a realidade da súa cultura e nun estadio final falala, escribila. Iso xa é
iso xa é un culmen, pero sobre todo da formación regrada. Pero eu non traballo na formación regrada, eu traballo, como digo, sinto que facemos un traballo moi importante nesa mediación intercultural e nos equipos interdisciplinares. Hai moitas máis cousas das que podemos falar, pero esta é a presentación e tamén coller o fío de Daniel. A partir de aquí, si queredes participar, pois